Bos días de novo. Estamos aquí nesta mesa redonda con que remataremos esta primeira parte de xornada de homenaxe a Elena, Colmeiro. E unha mesa redonda na que todas estas mulleres que están aquí conmigo teñen todas, están, como se di, sobradamente preparadas, teñen unha amplia experiencia no territorio de arte muller, desde o ámbito de profesional como profesoras, como creadoras, como xestoras culturales, desde todos estos ámbitos, elas han desenrolado unha ampla trayectoria dentro destos territorios. Para hablar precisamente deste, digamos, eterno debate sobre o que estamos a facer, o que temos que facer as mulleres na arte, na historia da arte, na arte contemporánea en Galicia, desde todos os ámbitos nos que traballamos, pues, acompáñame, vou presentálas ahora e darles despois a palabra porque cada unha falen da súa experiencia. En primeiro lugar, Yolanda Herranz, que licenciada en Belas Artes pola Universidade do País Vasco, nas especialidades de pintura e escultura, doutora en Belas Artes pola Universidade de Salamanca, catedrática de didáctica de expresión plástica na Escola Universitaria de Profesorado de XB da Universidade de León, entre 1991 e 1997 profesora titular de escultura na Facultade de Belas Artes de Pontevedra da Universidade de Vigo e catedrática de escultura na Facultade de Belas Artes de Pontevedra. A súa trayectoria artística comeza en 1979 e desde entón, bueno, pues expuso con regularidade en moitísimas salas e lugares, ¿no? A súa obra encontrase tamén representada en diferentes museos e institucións de prestixio. Traballa con toda a potencialidade poética da linguaxe. As súas propostas inclúen ao espectador e xuntan referencias pictóricas, obxectuais e escultóricas desde unha obra volcada sobre a palabra. Yolanda falará desde a súa experiencia como artista e como docente alrededor do seu traballo na dirección do Grupo de Investigación Artística E52, cusas líneas de traballo céntrase na relación entre arte, entre mujer e arte contemporánea desde distintas perspectivas estéticas, críticas, políticas e de mercado, así como sobre a súa idea e o seu traballo sobre a escultura e o espacio público. Olga Méndez nace hai 42 anos en Pontevedra, vive e traballa en Valencia desde hai 2 meses, é profesora na titulación de Belas Artes da Facultade de Ciencias Sociais e Humanas da Universidade de Zaragoza desde o ano 2008, onde coordina a especialidade de dibuxo e artes plásticas do máster en profesorado desde o 2010. Colaboradora esporádica do Grupo de Investigación de Por Sete, Tracker Laboratorio Visual ou do Grupo Modo, ambos da Universidade de Vigo, membro efectivo do Grupo de Investigación H70, Las Usos del Arte da Universidade de Zaragoza. Entre os seus últimos traballos encontrase a xestión do programa de innovación Conversas e Tránsitos, cos dúas edicións 2013 e 2014, a organización das segundas xornadas de Los Usos del Arte na Facultade de Ciencias Sociais e Humanas de Teruel en outubro de 2014. Os ámbitos tanxentes, a vida, a docencia, a investigación, o artístico, mestúranse e axítanse como un campo de probas para transformarse en cousas que, o dito, ás veces son textos que van en congresos, a xornadas, a publicacións, outras son obxectos e espazos que van en exposición. Todas viaxamos dentro e fora da península. Olga falará, comezo dudando e preguntando que entendemos por arte de resistencia. Entendo que nos vas a contar algo interesantísimo seguro sobre eso. Montse Cea é licenciada en Historia de Arte por la USC, e mestrado en Arte Contemporáneo por la Universidade de Valencia, ¿no? De Vigo. Ah, de Vigo. Bueno, aquí non se entende. Bueno, non se entende moi ben. Muller con trayectoria profesional complexa, repártese entre a xestión cultural, o comisariado independente, a crítica de arte, a súa didáctica, a máis do exercicio da mesma en primeira persoa. Leva exercendo como artista tamén a tempo discontinuo desde o ano 1993 hasta a actualidade. No ano 1998, reflíctese a súa colaboración, que vende tempo atrás,
co grupo feminista MNG, co comisariado de exposición A Voz en Grito, na Galería Sargadelos, perdón, en Compostela. Esta colaboración continúa na actualidade. Exerce de crítica de arte no Diario Cultural na Radio Galega entre os anos 2000 e 2007. Son salientables os comisariados para a Fundación Granel, adosados, do ano 2004, ou Emporios Invisibles, no ano 2006. No ano 2004, vincúlase como profesional a Fundación Granel, primeiro como responsable de área de comunicación 2004-2005, e entre os anos 2006 ou 2012 como xunta na dirección docente. Eu creo que Moxe Cea va a falarnos de análisis de marca Arte de Mulleres, Arte na Galicia, nas dúas últimas décadas. E por último, Anxela Caramés, que é licenciada en Historia da Arte pola Universidade de Santiago de Compostela, é interesada pola narración e imaxe audiovisual, cursou estudios de dirección e montaxe na Escola de Imaxe en Son da Coruña entre os anos 2000 e 2001, realizou programas de doutoramento Artes Visuais e Intermedia na Universidade Politécnica de Valencia entre o ano 2003 e 2005, onde actualmente realiza a súa tese doctoral sobre os discursos feministas aportado pola arte española contemporánea. É unha estudiosa sobre este tema. Desde 2005, traballa en Galicia como crítica de arte e comisaria. Como axente cultural, desenvolve, dirixe e coordina proxectos expositivos, intervencións no espacio público, encontros de debate, ciclos de vídeo e cine e performance. Ten publicado textos en diversos catálogos de exposicións e ten escritos para diferentes medios especializados. Artenet, Lectora, Andaina, Quintana, etc. No 2008, xunto con Uki Permui e Carmen Nogueira, puso en marcha Contenedor de Feminismos, un proxecto de arquivo móvil centrado en recuperar as historias das mulleres a través de docuaccións. Como comisaria, desenvolveu exposicións como Desnudos, Outros Espacios, Sin Espacio, en Valencia, no ano 2012, Xoanes Posibles, After Teresa de Villar, na Fundación Luis Xoane da Coruña, no ano 2013, Olladas de Muller sobre a Guía Postal de Lugo de Maruja Mayo de la Rede Museística Provincial de Lugo este mismo ano, 2014, en Last One Found, arquivos recolectados na Normal da Coruña, 2014. Creo que Anxela vai falarnos sobre arte e xestión cultural. Arte de mulleres, arte feminista e xestión cultural, entendida a xestión cultural como unha forma de activismo que sirve para visibilizar as problemáticas das mulleres. Bueno, eu, sin máis, paso a palabra a Yolanda, por orden, para que os fale da súa propia experiencia. Bueno, en primer lugar, darte las gracias por tus palabras y dar los buenos días. Y también, en primer lugar, también quería agradecer a las organizadoras Natalia Poncela y Chus Martínez y a la Comisión de Igualdad del Consello de Cultura Galega por invitarme a participar en esta jornada dedicada a la escultora Elena Colmiro. Quiero también felicitarlas a las dos porque este tipo de iniciativas permiten recuperar y poner en actualidad la figura de esta artista de 82 años, la misma edad que tiene mi madre, además me la recuerda mucho, y que posee una dilatada y coherente trayectoria. En mi exposición hablaré desde mi experiencia artística, y también como docente y como investigadora, y en torno a mi trabajo en la dirección del Grupo de Investigación y Creación Artística S2 que dirijo. Serán unos breves apuntes y a continuación me centraré en los aspectos de investigación y de creación de 5 de mis doctorandas, las que he seleccionado porque en los últimos 5 años, digamos, están más directamente vinculadas con mi grupo y también implicadas en las líneas de investigación que dirijo. En mi trayectoria vital confluyen 3 vías fundamentales que se retroalimentan entre sí: la creación artística, la docencia y la investigación. Me considero una persona tenaz, resistente y luchadora y tengo un lema que sigo siempre y que transmito a mis estudiantes: querer es poder. Desde mi posicionamiento, tanto como artista y también como docente, considero que el arte es un arma muy poderosa de mejoramiento del yo y de transformación de lo social. Comienzo en 1991 a impartir docencia en escultura en la Facultad de Bellas Artes de Pontevedra, por lo tanto, hace ya 24 años. Creo que el arte hoy es más posicionamiento, más pensamiento que procedimiento. Considero que la escultura es un lenguaje. En la escultura, los materiales, las técnicas, los procesos están al servicio de la idea.
no son un fin en sí mismo, sino un medio para encarnar el pensamiento. Como docente, uno de los fines a los que se dirige mi enseñanza es la formación de las nuevas generaciones de artistas gallegos, cuya obra conceptualmente se ha desligado en muchas ocasiones de la tradición, asumiendo fundamentalmente referencias internacionales. Los artistas que formamos en la facultad poseen un perfil de artistas universitario, lo que implica una sólida preparación intelectual. Bien, ahora me voy a centrar un poco en unas pequeñas anotaciones sobre mi grupo de investigación, que fue creado, bueno, lo creé en 1995, y en 1997, por requerimiento de la normativa universitaria, el grupo DX3, dirigido por el profesor Jesús Pastor Bravo, pasó a fundir su un grupo con el mío. Se mantienen mis siglas porque soy, bueno, era el grupo más antiguo, ¿no? Por lo tanto, pasa a ser interdepartamental de dibujo y escultura. Los tres personas PDI, los tres miembros PDI que formamos el grupo, somos un grupo pequeño. Aparte de los dos directores, está el profesor Antón Castro. Por lo tanto, las áreas de conocimiento implicadas son dibujo, escultura e historia del arte. Estas son un poco las personas que veis la relación en pantalla, las ocho investigadoras más directamente implicadas en los últimos años con las líneas de investigación que dirijo y que son estas que se muestran aquí. Las cuatro primeras, tanto el signo alfabético y la palabra como material y concepto escultórico, la experiencia creativa y la condición femenina, cuerpo y escultura y arte y género, son las que permanecen desde el inicio de la creación del grupo. Enmarcados en estas líneas de investigación, he dirigido proyectos de investigación, becas de investigación y también tesis doctorales. Aquí menciono dos de las antiguas, quizá porque son en este momento ya dos artistas de reconocido prestigio, que son Carmen Nogueira y también Carmen Hermo, ¿no? Y bueno, un poco aquí me sirven también para recordarlas, ¿no? Ahora voy a pasar un poco a entrar un poco en el trabajo de cinco de estas jóvenes artistas e investigadoras con las que estoy ahora más directamente vinculada, ¿no? Y bueno, ahora empezaré un poco primero por la parte de investigación, pero considero que tanto la creación como la investigación están relacionadas estrechamente en todas las personas del grupo. Es un poco una de las, bueno, de las condiciones un poco de mí y de las maneras mías de trabajo. Voy a detenerme un poco más en la primera persona, en María Covadonga Barreiro, quizá porque me va a servir un poco de modelo para hablar un poco del prototipo de persona que, digamos, que formamos, el prototipo de artista un poco que formamos, ¿no? María también es una persona excepcional, ¿no? Ha sido premio extraordinario fin de carrera de la Universidad de Vigo, premio extraordinario de la comunidad, o sea, de la Xunta de Galicia, se quedó en puertas del Nacional. Y a nivel de investigación, su tesis doctoral ha sido, bueno, también galardonada con el premio extraordinario a la tesis doctoral en el ámbito de humanidades, también con el premio provincial a la investigación de la Diputación de Pontevedra, y que ahora, pues en próximas fechas, publicará parte de esta tesis doctoral, ¿no? Si no me lío ya con las páginas. No son de nadie, me lío. Bien, tanto en la creación como en la investigación de María Covadonga le interesan los espacios de reflexión híbridos, la confrontación de posicionamientos desde la escultura hacia la arquitectura y las desviaciones y las desviaciones de la arquitectura hacia conceptos propios de la escultura, las confluencias entre ambos lenguajes y el carácter circular de sus relaciones. Como sucede en el modelo específico de la maqueta al que recurre, como confrontación conjuga presupuestos de estas dos disciplinas y se presenta una problemática específica al situarse en un estadio de pre-realización dentro del ámbito del proyecto. En este sentido, de especial importancia es que se interesa por los procesos de oscilación y fluctuación entre escalas relacionadas directamente con estas temáticas. Su obra artística se centra
en los encuentros y desencuentros entre cuerpos, cultura y arquitectura, así como en el análisis de las articulaciones y prolongaciones mecánicas de lo corpóreo y la implicación de estas situaciones con derivas de tipo ético e ideológico. Su obra ha sido también galardonada con diferentes premios y ha formado parte de varias exposiciones individuales y ha sido también seleccionada para formar parte de diferentes exposiciones colectivas, tanto nacionales como internacionales. Su tesis ha sido defendida en el 2012. También en ese mismo año ha defendido la tesis otra joven artista, que es Ana Gil, con el título de la investigación El hogar como exilio latente, aproximación al espacio doméstico del desasosiego en la creación artística contemporánea. Ana Gil estructura su obra artística en series. En la serie Nidos, los contenedores concebidos como refugios potenciales insisten en el elemento vivo que habita un espacio cálido y protector que se desarrolla en la semioscuridad. La serie Crisálidas se compone como metáfora de lugares de transformación donde cuerpo y refugio aparecen de nuevo unidos. El cuerpo aparece en los trabajos de estas dos series como organicidad dañada y como supervivencia aún latente, donde la estrategia de la resistencia se propone para ser de nuevo pensada. El interés de Ana Gil por el denominado arte de acción en sus diferentes variables, esto es performance, happenings, etcétera, procede de su formación como filóloga y de sus estudios tanto de teatro como de danza contemporánea. Sus trabajos de acción, la mujer conceptual y formalmente adquiere una acentuada presencia. Sus propuestas acogen una mayor carga crítica hacia estas y ciertas actitudes que tienen que ver con la espera infinita, el deseo aplazable y la entrega sin límites. La serie Entregas alude a todas las sesiones que estamos dispuestos a llevar a cabo una y otra vez, día tras día. Algunos de sus intereses recurrentes oscilan entre los conceptos de renuncia y sacrificio. Sacrificios que uno impone a los otros y también las renuncias pactadas, las renuncias esperadas y las renuncias obligadas. Sus últimas series dirigen su reflexión hacia el marco afectivo de la casa. Como lugar de convivencia, la casa, es decir, el hogar, funciona como una maquinaria adaptada para la expansión de sentimientos y valores morales, y este hecho la transforma en un instrumento ideológico que es utilizado también para establecer mecanismos de sometimiento. La siguiente artista a la que vamos a presentar, y también forma parte, quizá una de las más antiguas del grupo, porque vamos a ver, estuvo conmigo cuando entré en la facultad impartiendo docencia en segundo, después ha estado también vinculada conmigo en cuarto, ha estado en los cursos de doctorado, en la dirección de la investigación, vinculada también, digamos, con la Cátedra de Estudios Feministas a través de una beca de colaboración en la que trabajé estrechamente con ella, y también quizá bueno, mencionarla también porque es la comisaria desde casi la primera edición lleva ya veintitantas de la exposición que anualmente se celebra llamada Vuela a la FEM o titulada Vuela a la FEM. Le puse yo el nombre en la primera edición en la que participé, luego comisaré con mi grupo una exposición en el 2006. Y esta exposición, bueno, yo la tengo un especial cariño también porque han pasado por ella decenas de artistas mujeres y muchas de ellas formadas también en la Facultad de Bellas Artes. Una parte significativa del proyecto artístico de Celeste hace alusión directa o indirectamente al cuerpo, ya sea de forma física, simbólica o conceptual. Especialmente el cuerpo al que hace referencia es el femenino. Los materiales de origen orgánico ocupan un lugar relevante dentro de su producción, por lo que podemos encontrarlos en cada una de las distintas etapas que han dado lugar a sus series escultóricas. Tiempo, memoria y percepción son algunos de los conceptos que le interesan en la relación con este tipo de materiales que generan experiencias sensoriales capaces de activar nuestros recuerdos y vivencias y que nos remiten además a cuestiones que tienen que ver con la duración cíclica de la propia vida. El vestido es en su proyecto artístico un elemento de suma importancia por ser uno de los mecanismos diferenciadores que forman parte de la indumentaria femenina. A través del vestido proyectamos públicamente una identidad, y es a menudo utilizado como un dispositivo de camuflaje dentro del juego de las apariencias. Los vestidos a los que hace referencia tienen relación con el traje de novia, que alude al matrimonio y apelan a los múltiples conflictos que se generan en este espacio de convivencia y de dependencia que se define en el establecimiento de los roles. La relación arte-mujer-cuerpo nos permite mostrar gran parte de las experiencias vitales exorcizando de algún modo los conflictos internos. Muchas de las creaciones de Celeste tienen que ver con lo procesual, la mutación, lo cambiante, la vida, la muerte, la belleza.
Una parte importante de su obra ha sido creada utilizando materiales efímeros que en algunos casos que se van transformando en el transcurso de los días, al igual que nosotros mismos, con motivo del paso del tiempo. Celeste considera que la creación artística tiene mucho de autobiográfico y, por tanto, los grandes cambios que se han producido en su vida han generado también extensas series donde, una y otra vez, se retoman ideas que conmueven su interior tratando de ordenarse. Durante este periodo convulso, surgió la necesidad de encontrar una nueva forma de relación más directa entre la pieza y el espacio expositivo. Me parece que no me han puesto el PowerPoint. Bueno, porque no es el que... Bueno, me faltan imágenes, que no, esto, no sé quién me lo ha colocado. Me han debido poner el PDF, ¿no? En vez del PowerPoint. Bueno, en fin. Bueno, es igual, da lo mismo. Durante este periodo convulso surgió la necesidad, hemos dicho, de encontrar una nueva forma de relación más directa entre la pieza y el lugar expositivo. Desde entonces, la obra se plantea sin necesidad de almacenaje ni de transporte. Esta decisión se produce al decidir despojarse de los pesos que arrastraba. Sus obras durante este periodo se realizan con los mínimos materiales. Su lema es no almacenar, no cargar, ni transportar, llegar, intervenir y desaparecer. Según en este contexto, surgen obras como Olvido o Encuentro, promovidas por un planteamiento que implicaba el no aferrarnos a las cosas, ni a las ideas, ni a las personas. La siguiente joven artista a la que nos vamos a aproximar es una artista también muy directamente implicada con el trabajo desde hace muchos años. Y además ha podido hacer su investigación, lo mismo que María Covadonga, a través de una beca de plan de formación de personal investigador del Ministerio. Bien, esta beca es una beca, bueno, yo creo que es la mejor que hay en España en este, a este nivel universitario para hacer la tesis, pero es muy difícil de conseguir. De hecho, diremos que solamente dos personas en los 20, casi 5 años que lleva la facultad abierta la han conseguido. Las dos becas son una la de María y otra la de Sonia, por lo que, bueno, en este caso yo creo que tiene también una cierta relevancia. Bien, el título de la investigación de Sonia, que tiene también que ver directamente con su obra de creación, es Cuerpo y acción, desbordamientos de la representación a través de lo fotográfico en la creación artística actual. En los proyectos artísticos que Sonia Turón nos propone, sitúa el cuerpo del artista como materia y como lugar para la acción. La fotografía y la videoperformance son los vehículos mediante los cuales se investiga acerca del cuerpo en relación a sus acciones, en relación al espacio y en relación al tiempo. En su investigación teórica y plástica, la conjunción de la fotografía y el cuerpo del artista como materia real y autorreferencial es el hilo conductor para la búsqueda de los límites de las formas de creación a través de la experimentación de sus modos en una deriva continua entre disciplinas. La unión incoherente de elementos genera nuevos sentidos. Cada pieza se desliza en múltiples insinuaciones y es el espectador encargado en resolverla. La obra, en su primera mirada, parece proponernos una visión ingenua que nos incita a retomar la temática desde una posición más dilatada, utilizando un planteamiento que desde lo irónico tiende a lo paradójico, para generar nuevas perspectivas que dirigen lo cotidiano hacia esferas donde reside lo incierto y lo extraño. La fotografía intervenida muestra la deriva en busca de nuevos espacios de representación y de presentación. En las obras de Sonia se conforman lugares más allá de lo real y de lo representado en la fotografía. Se crea un nuevo espacio intermedio en el que habita un interés continuo por involucrarnos a través de la acción de su propio cuerpo. Bien, y vamos a aproximarnos a la más joven de todas y una de las últimas que se ha incorporado al grupo, pero que tiene ya, bueno, yo creo que un trabajo muy interesante, muy poético, y bueno, yo creo que además es ya bastante conocida, porque la verdad es que está seleccionada en un montón de, para un montón de exposiciones, ¿no? Bien, el trabajo de tesis, por lo tanto, su investigación, se titula Desvestirse, vestirse, revestirse, la indumentaria en la creación artística actual. Estamos hablando de Basilisa Fiestras. En ella, la relación cuerpo-indumentaria configura un lugar fundamental en la creación artística. Su investigación se concentra en el análisis de la indumentaria como dispositivo que permite transformar y modificar el cuerpo.
El cuerpo, territorio de reflexión y de experiencia, constituye el lugar donde la indumentaria actúa como un componente que determina, manipula, disfraza o acentúa los propios significados del cuerpo, recargándolo de significación y conformando una parte importante de la identidad del individuo. En torno a estas relaciones, se ha perfilado el marco de acción y de definición de su trabajo artístico con un acercamiento al vestir, al traje y a sus accesorios. Desvestirse, vestirse, revestirse son los tres métodos operacionales que nos propone Belisa en su creación. Algunas de sus piezas conciben el cuerpo desnudo como la obra en sí y la piel como un primer tejido, como velo que reserva un espacio para la memoria, donde las huellas, las heridas, las cicatrices, los lunares y las marcas nos muestran lo imborrable del paso del tiempo. Otras veces le interesa la indumentaria como material escultórico, concibiendo el vestido como segunda piel. Sus trajes están conformados de materiales no habituales, piedras, musgo, luz y en ocasiones también comestibles, como la serie de vestidos realizados con lenguas de caramelo, que entretejidas a modo de red, crean una malla flexible que solo se adapta al cuerpo, no solo se adapta al cuerpo, sino que también se funde con él. En sus trabajos, la indumentaria constituye un lugar tras el que nos ocultamos, un sitio habitable que nos protege. Algunas de sus instalaciones se inundan de sabores y de olores dulces, como la serie Tapetes, donde el elemento constructivo son las gominolas. La vestimenta en la obra de Belisa se constituye en un elemento que reinventa siluetas, modelando nuevas formas, transformando la anatomía, acentuándola, insinuándola u ocultándola. El vestido es planteado como una opción de expandir o comprimir el espacio y también de dirigir o modificar el comportamiento, los gestos y el movimiento del cuerpo. Estos trajes no solo tratan de seducir por su diseño sugerente y su olor envolvente a caramelo, sino que concretamente y conceptualmente lo contraponen y contraponen los conceptos de infancia e inocencia, de madurez y de insinuación. Otro de los elementos corporales recurrentes en su obra es el cabello. El pelo es un material que contiene toda nuestra carga genética y que además está recargado simbólicamente. Es un definidor de la belleza, pero también el hecho de ser cortado indica sometimiento o castigo. Está estrechamente vinculado con los conceptos de tiempo, memoria e identidad. A modo de resumen, diremos que las jóvenes artistas que conforman la parte, digamos, más activa de mi grupo de investigación posee una sólida formación tanto teórica como artística, formación académica recibida tanto en la licenciatura como en el máster y los cursos de formación complementarias. Todas ellas poseen capacitación investigadora a través de la obtención del DEA, Diploma de Estudios Avanzados, y de la realización de cursos de doctorado, proyectos de investigación y tesis doctorales que han sido acometidos a través de la concesión de becas de investigación concedidas tanto por la Universidad de Vigo, por la Xunta, otras de convocatoria nacional como las FPU. En relación con la producción artística, en la obra de estas jóvenes artistas, creación e investigación establecen un nexo indisoluble. Su obra ha sido seleccionada para formar parte de diferentes exposiciones, tanto nacionales como internacionales, y tanto en sus planteamientos como en sus propuestas, la hacen cuestiones vinculadas con la relación arte-mujer, con el cuerpo y con el género. Bien, no sé cómo ando de hora, muy ajustadita, ¿no? Sí, entonces lo dejamos aquí. Vale, lo dejamos aquí. Muchas gracias. Muchas gracias, Yolanda. Bueno, e agora paso a palabra a Olga Méndez para falarnos diso de arte de resistencia na práctica artística actual. Cando queiras. Muchas gracias, Rosario. Bos días. Bos días a todos. Como fixo Yolanda, tamén quero agradecer a Chus e a Natalia a invitación que fixestes para que eu pudera estar hoxe aquí. Un gusto e un prazer voltar a Santiago de foi de tanto tempo e estar tan ben rodeada, porque a miña dereita está Yolanda Ranz, que foi profesora, a miña profesora en terceiro, en cuarto tamén creo. E claro, no que expuso, pois, síntome moi reflexada, porque claro, eu son alumna da primeira promoción da Facultade de Belas Artes de Pontevedra. Foi en segundo, ya. Entón, máis anos aínda. Bueno, a miña exposición, o que vos traio hoxe,
bueno, bastante diferente o que nos expuso Yolanda, ten que ver co currículum que leu Rosario sobre min e que fixen a propósito para esta ocasión. Entón, gostaríame só recordar as breves palabras que leu Rosario, que este texto é moi persoal, pero con unha especie de apertura plural. O sea, cando falo de min, non son só Olga Méndez, senón todas as mulleres ou a muller en global. Non? Ben, facendo referencia ao currículum, eu son eses días, eses anos, esa duración. Unha suma de actos, vivencias, respiracións que vou arrastrando, cousas e feitos, o tempo que se estende nunha vida, os anos toman espacio, fan sitio, o que sucede, o que pasa, o que acontece. Vértigo ver tantos anos debaixo de min, como se tibera leguas de estatura, porque todo ese tempo non só foi vivido, pensado, segregado por min, según a súa interrupción, sentir que a miña vida son eu mesma, senón tamén que teño que mantelo cada minuto amarrado a min, que non podo moverme sen movelo. As datas son acontecementos, accidentes, unha composición de modos, unha colección de feitos, un mapa de circunstancias. As datas non remiten a un calendario único, homoxéneo, senón a espacio-tempos que cambian en cada ocasión. Os nomes propios designan forzas, acontecementos, movimentos e móviles, así como ventos, treboadas, enfermidades, lugares e momentos antes que persoas. Respirar, pensar, sentir, resistir e crear son infinitivos que designan devires e acontecementos que desbordan modas e tempos. O emocionante é cando a resistencia alcanza a provocar por sí mesma ese sentimento de inminencia, de que algo vai a pasar ou acaba de pasar ás nosas costas. Vou a falar en termos de incertidumbre e de improbabilidade. Non sei o que son. Falo no meu nome, en nome propio. Falo desde o fondo do que descoñezo, desde o fondo do meu propio desenrolo. Son o conxunto de nome, apelidos, voz, linguas, xestos, cabelos, muller. Aquí estou esta mañán de xoves, diferente e especial, iniciando a falar, agardo que de cousas sinxelas e correntes, no meu propio nome, falando de afectos, intensidades, experiencias. Teño a costume de empezar acotando os termos, buscando as definicións, os significados das palabras, tratar de entendelas desde a súa orixe, léxica e morfolóxica. Que queren decir desde sí mesmas e seguilas no seu devir inhumano. Vou empezar por resistencia. Resistencia, vendo o latín resistencia, cualidade do verbo resistere, que manterse firme, resistir, opoñerse reiteradamente sen perder o posto. Formado polo prefixo re, que implica unha acción que se repite ou se reafirma, e o verbo sistere, que é establecer, tomar posición, asegurar nun sitio. En mecánica, a resistencia é, según o dicionario da Real Academia Española, aquela causa que se opón á acción dunha forza, ou a forza que se opón ao movimento dunha máquina e que ten que ser vencida pola potencia. En electricidade, resistencia é a dificultade que opón un conductor ao paso dunha corrente. Na linguaxe común dícese que unha cousa ofrece resistencia ao tempo e aos ambentes, é dicir, a duración dunha cousa ou a pervivencia dunha persoa ou animal. Os seres vivos pervivimos, seguimos vivindo, sen embargo as cousas duran. Na denotación primeira, a resistencia é a oposición dun corpo e dunha forza á acción ou violencia de outra. Un xogo de palabras é un desafío e un risco. Arriscar en poñerse en xogo, poñerme no movimento do xogo, soltar o perigo. Que é o que está en xogo? Non se trata só dunha cuestión de palabras, do orden e relación das palabras na frase, onde nos levan, que nos suxiren, que pensamos cando escoitamos ou lemos a arte de resistencia. As palabras implican estas intencións e estrategias. Cando falamos de prácticas artísticas, situámonos nas maneiras de facer, nos modos de relacionarnos co mundo, de estar na arte e na vida, articular ditos modos no cotiá. É o que Foucault chama modos de existencia, e que procede, por suposto, de Nietzsche as posibilidades vitais. É o que Félix Guattari condensa na palabra ecosofía, na que propón polos de resistencia. E no cotiá o que sucede aquí e agora, neste momento que se usa
ao que se refire a palabra actual. A actualidade é o que se opón tanto ao tempo como a eternidade. Foucault dinos que na actualidade buscamos a formación do novo, a emerxencia. Nietzsche referíase ao inactual, o que é inacto. Interésame este inacto, porque lévanos a outra parte do diccionario e sitúanos na acción do acto sobre a potencia. Un acto é un feito ou unha acción. Un acto humán é o que procede da vontade libre con advertencia de ben ou do mal que se fai. E a potencia é o que está en calidade de posible, non de acto, capacidade de chegar a ser. Resistir como acto, pensamento e creación é unha forma de vivir, e vivir supón a tensión cara a unha permanencia no ser que desde un principio iniciouse como aventura e risco, é dicir, como posibilidade. A miña responsabilidade ética e estética como auténtica forza de creación, eficaz e fonte de enerxía emocional e intensiva. O desafío implícito no desplazamento de sentido, no desplazamento do suxeito ao obxecto, un proceso de subxectivación, é moito máis que o principio de placer, é o que nos arrastra máis alá do principio de realidade. É a dinámica elemental do mundo, porque é máis importante que o pensamento é o que dá a pensar. É moito máis importante que o suxeito, esa contingencia de xestos e actos, modos de estar e facer no mundo. O que a arte produce son relacións co mundo, unha articulación ético-política entre o entorno, as relacións sociais e a subxectividade. Aprendemos que o esencial está fora do pensamento, está no que nos forza a pensar. Desta maneira, o mundo e nós non nos atopamos afastados, entre nós establecemos outro tipo de relación, participamos dun intercambio. Por medio deste xogo, desta relación, sosténse o equilibrio simbólico do mundo. Perder por un instante o punto de vista do mundo para ser mundo. Existe unha complicidade e unha reversibilidade total entre ambos os dous. Neste punto, o mundo faise xogador, o xogador faise mundo. Noso pensamento regula o mundo coa condición de que antes pensemos, co mundo nos pensa, a lingua nos fala e o tempo nos perde. Ben, desde o principio desta invitación, perségueme unha pregunta, ao redor da cal fun construindo este texto que vos estou levendo. Por que Chus Martínez e Natalia Poncela pensaron en min, Olga Méndez, para falar de arte de resistencia? Non son activista, nin nas miñas pezas hai unha relación directa co arte, de arte contestatario ou de crítica social. Facer o que fago é menos válido, menos coherente co meu tempo, coa miña responsabilidade como cidadán, amiga, profesora ou persoa? Estou capacitada para falar sobre arte de resistencia na práctica artística actual? Por que podería eu falar, ou mellor aínda, teño algo que decir sobre arte de resistencia? Que se esa profesora de Belas Artes autorízame a falar sobre arte e resistencia? Non me resistín. Dixen que sí, porque quería aparecer, estar de volta, retomar o meu traballo. Sempre hai cousas ou brigas, sobre todo son persoas, que te desvían do teu traballo e de ti mesma. E así o teu camiño faise máis longo, enredado, cun montón de cruces ou vías paralelas. Pero aquí estamos, a resistencia non é negativa. Chégase ao lugar, só costa un pouco máis. A arte ou traballo artístico non é unha liña recta, o mellor algúns teñen o máis fácil. Todos somos singulares, somos modos de individuación e de subxectivación. A miña vida e o que fago están separadas por unha liña invisible, casi imperceptible, pero unha está e a outra escápase. Por outra banda, debo decir que as que nos dedicamos a isto, temos moito de arte de resistencia. Seguimos sendo maioría, pero invisible. Basta ver nas materias que imparto en Belas Artes Teruel, cantas mulleras somos na aula, non? E, sen embargo, unha mostra internacional como Gas Natural Fenosa, 50 seleccionados, 18 mulleres, 4 premios, 4 homes, 4 premios. Non quero dicir con isto que, por norma, como a lei de paridade, a bendita lei de paridade, nos den o permiso ou nos den o premio ou nos poñan aí porque ten que haber unha porcentaxe entre homes e mulleres. Isto é algo xa moi bello e que segue sen resolverse. Supoño que por iso estamos hoxe aquí. Desde o momento en que o arte
perdón, desde el momento en que o personal de persoal e público, todo traballo, obra, actuación que sae a rúa, do taller, da mesa de traballo ou do papel, é resistencia. Non pode ser de outra maneira, porque se entendemos o poder como forzas que actúan no social e no individual, os meus combates, as miñas resistencias forman parte deste entramado da arte, porque eu tamén son poder, un micropoder, como nos chamaba Foucault. E que é unha resistencia senón unha forza a que nos opoñemos ou se opón. Resistímonos a cair, resistímonos a obedecer, resistímonos a equivocarnos. E un corpo, se sea de carne, osos, fluidos ou de madeira, pedra, papel ou aire, é un campo de forzas. Como di Deleuze, un medio nutritivo disputado por unha pluralidade de forzas. Tratase entón de inventar modos de existencia seguindo reglas facultativas, capaces de resistir ao poder e de eludir o saber. Inventar focos de resistencia no seno da parexa, no seno da familia, da vecindade, do traballo, na rúa, na propia identidade. A resistencia na súa orixe como movemento está unida ao activismo político e social dos cidadáns organizados para poñerse, frear, por resistencia ás imposicións autoritarias do poder, dictaduras, fascismos, ose, desigualdades, recortes, limitacións á educación, á cultura, á liberdade. Non pensemos que a susceptivación é simplemente unha maneira de protexerse, de resguardarse. Trátase ao contrario dun único modo posible de arrostrar o poder. A resistencia ao dominio do poder cobre unha extensión de manifestacións e movimentos moi complexos de delimitar a unha historia con dúas personaxes, os que exercen o poder e os que se resisten a él. Arte de resistencia é unha trampa. É un enunciado enganoso, porque induce a pensar que hai varios tipos de arte. Sabémolo. O legitimado polo mercado, as institucións, a crítica, e do outro lado, o marxinal, o periférico, o que se constituiría polos fora dos círculos, o que está nesa liña difícil e precaria que hai que recorrer, que temos que facer e resistir. Sen embargo, pertence ao sistema da arte. Está nese diagrama do poder, onde se tesen relacións de forza a condición de comprender que esta relación constitúen acción sobre outras accións, é dicir, actos tales como incitar, inducir, desviar, facilitar ou impedir, facer máis ou menos probable. A arte de resistencia existe, pero isto non é o esencial. O esencial é que desde o momento en que se opón esa etiqueta, na medida en que este arte resiste, comeza o proceso de constitución de este arte de resistencia. Perdón, non se trata de confrontar o institucional coa liberdade do artista, pois resístese aos modelos nun doble sentido, porque a súa intención é combatir rígidos modelos de pensamento e a resistencia só ten sentido desde a contingencia e o irrepetible, como fórmula en tanto que se valida circunstancialmente, no aquí e agora. Tan pronto como se estructura, formaliza ou simplemente se propaga como alternativa, deixa de ser resistencia, para convertirse nun instrumento que acaba por reforzar as formas do pensamento dominante. A estrategia da resistencia ten como objetivo non a destrucción do poder, senón a desestructuración dos seus modelos, pois o ámbito do poder relacionase, convive, co ámbito do comportamento do individuo. Non se trata só dunha cuestión teórica que bipolarice o institucional e o marxinal, o estado e a liberdade do cidadán, senón que forma parte da nosa identidade e así o experimentamos como suxeitos cotiás. Neste contexto, a responsabilidade da recepción da obra pesa cada vez máis sobre cada un de nós, quenes desde logo somos cada vez máis libres de interpretar, pero ao mesmo tempo somos cada vez máis vulnerables á hora de empaparnos inconscientemente duns valores e criterios que de modo latente e subrepticiamente asimilamos nas estruturas de poder sin ser conscientes delo. A arte produce relacións co mundo. As obras expresan posicións éticas a través das formas e os modos. A obra crea modelos de valor e propón economías de existencia. A arte induce a unha ética creativa insumisa á norma colectiva. Interpretar unha obra de arte e situala dentro de algún contexto, se sea filosófico, artístico, estético, de acontecimentos políticos e sociales, dunha propia biografía persoal. O contexto designa un conxunto de circunstancias nas que se inserta un feito, circunstancias que están elas mesmas en situación de interacción. Etimolóxicamente, a palabra contexto é a fusión, vendo o latín vulgar contextus de contestere, que significa texer con.
María Galindo, activista do colectivo boliviano Mujeres Creando, convócanos ao motín, a non pedir permiso, o que hoxe chamamos a desobediencia civil. Non se trata dun espectáculo, senón dun implicar, un texer complicidades insólitas e prohibidas, construir un contexto de resistencia. Neste sentido, o papel que xogan, o que poderían xogar as institucións e os centros de ensinanza á universidade, interésanos, pois si ben deles xeneranse estruturas de poder, tamén é certo que, según sexa o seu proxecto, poden contribuir a desestructuralas albergando no seu seno unha intención de resistencia á xerarquía que ostentan e representan, para ofrecer esa colectividade un marco moito máis complexo pero rico, onde poder verter a responsabilidade consciente que cada individuo ten co presente. Un arte de resistencia segue a súa propia liña, unha liña de fuga activa, unha liña quebrada en todo momento, un zigzag para uns, sinuosa para outros, unha liña subterránea, viva e activa, intermitente, móvil. Só aquí, nesa precariedade, poden atoparse focos de unificación, nudos de totalización, polos de resistencia, procesos de susactivación, sempre relativos, sempre susceptibles de desanudarse para continuar nesa liña móvil. Conservar e crear. E digo isto con respeto e admiración a Deleuze. A arte conserva, pero sempre a contratempo, pois o tempo da obra non é o tempo que corre, senón o tempo que dura e coexiste. Crear e resistir. Crear liñas de fuga, afluencias, fluxos, situacións, acontecementos, respiracións. Os procesos son os devires, os cales non poden xuzgarse polos resultados que alcanzan, senón polas cualidades, do seu transcurso e pola potencia da súa continuidade. O que facemos e decimos está implicado no seu modo de existencia. Como creadores tamén inventamos nosa forma de vida, e cada etapa, cada faceta da vida necesita de esta invención, crea situacións novas, así seguimos en pé, adiante, onde alí, hoxe aquí, mañá, pois xa veremos, sobrevivir, respirar e seguir sendo libres no pensamento e na acción. Actos e pensamentos inscríbense nun modo de vida e nun hábitat. Os signos remiten a modos de vida, a posibilidades vitais. Son os síntomas dunha vida emerxente ou decadente, mas o artista non pode conformarse cunha vida decadente nin cunha vida persoal. A obra non se fai co eu, coas enfermidades, nin cos recordos. O acto creativo é unha tentativa de convertir esa vida en algo que non só é personal, de liberar a vida daquelo que a aprisiona. Os organismos morren, pero non a vida. O importante é o que pasa, o que somos e facemos hoxe. A arte de resistencia está emparentada a unha actitude, a unha toma de posición na vida e na arte. É unha postura, un xesto, un acto de resistencia. Un arte de resistencia, definitivamente, trátase dun problema vital, de respiración, de orientarse e navegar. E ata aquí o meu acto de resistencia hoxe. Moitas gracias. Moitas gracias, Olga, esa interesante reflexión. E agora, paso a palabra a Monse Cea para que nos fale de marca arte de mulleres na Galiza nas últimas dúas décadas. Non sei como vamos a facer cos imaxes, porque... Pasa. Sí, casi mellor pasa. Non é que se xa moi significativo, pero bueno, xa está en un a ver si se cierra ya. Pasamos a esto. Bueno, esto no sé cómo va. Ahí. Bueno, boa tarde xa a todas, se vou a decir a todas, porque sí,
porque son una líder feminista y a lingua ser fundamental como forma de resistencia. Moitísimas gracias á Comisión de Igualdade por organizar estos actos tan sumamente necesarios e tamén ás coordinadoras, organizadoras, Xus e esta muller que temos ese aquí resistindo. A Natalia, que está facendo hoxe aquí un acto estupendo. Non sei como se ponga a modo presentación, porque non vexo nada. F5. Yo creo que, mira, espera un momento. Bueno, estou aquí para animar, ¿no? O tema cos meus fallos. Que non aparece en los iconos. É que non aparece. Sí, Pau. Ai, bueno. Está. Bueno. Moitísimas gracias tamén a Elena Colmeiro, porque eu creo que tamén a súa vida é un acto de resistencia e tamén unha muller que non se pode cualificar como unha persona que este imbricada cara arte de xénero, como decía Olga, pero que sí que a súa propia vida e a súa propia trayectoria é un acto de resistencia. Moitísimas gracias tamén por escoitarnos a todas nós. Bueno, eu teño un plantexamento un pouco ambicioso, a verdade que teño moi pouco tempo, porque teño unha trayectoria bastante peculiar como muller, me defino como muller feminista, e despois artista. Pero, aparte como artista, a miña trayectoria como artista é o máis descoñecido e desa seguir descoñecendo o que en este momento, porque non vou a mostrar ninguna imaxe, pero sí que quero que a nivel conceptual as miñas ideas como artista sexan as que estructuren a miña aportación a este tema. A miña condición como muller artista feminista, menos coñecida na miña trayectoria como profesional no eido da arte, vai a definir a miña modesta achega aos relatos e discursos dos colectivos profesionais aos que teño pertencido ou aínda pertenzo. A praxe artística, a crítica de arte, o comisariado institucional e a miña breve experiencia como galerista. O obxecto fundamental da miña producción como artista transita alrededor da identidade como problema e como horizonte. As inercias e ficcións das identidades psicolóxica, social, cultural e de xénero na muller actual asociadas a un marco xeopolítico concreto, Galiza. Para min, vivir en sociedade implica regularizarme, esvaecerme na norma, no cliché. A norma, sendo muller, volve ser rixida, abafante. Na miña obra, que fornece neste tema o resto das miñas facetas profesionais, pártese da leita constante entre o desexo de pensamento individual, volitivo, e o universo simbólico adquirido e reforzado constantemente polas superestructuras alleas ao suxeito. Incidindo na presenza do capitalismo salvaxe e a súa teima homoxeneizadora, que recala sistemáticamente na lacra do patriarcado en todos os eidos da vida, na miña vida, xa que logo a miña análise da marca Arte de Mulleres na Galiza nas súas últimas décadas vai versar sobre o vivido, depositado tanto no meu arquivo personal como no meu modesto criterio, desenvolvido ao longo destos anos a través da praxe e a reflexión teórica. A miña dispersa andaina profesional brindame a oportunidade de vivir as apartacións e de sufrir as eivas das produccións culturais arredor da muller artista na Galiza. De xeito, espero que moi breve, seguindo elo da miña biografía, creo que non, porque non me vou a dar tempo, inciso,
vou a pararme a analizar o que representaron certos fitos culturais na historia da arte recente de Galiza no tocante á arte de mulleres. Tanto polo que eu considero contribucións enriquecedoras dos discursos para avance da visibilidade, intelixibilidade e valoración da arte de mulleres, como nos discursos de involución e retroceso. Bueno, tiña aquí que vou a valorar determinadas trayectorias de determinadas artistas, pero creo que a contribución de Yolanda Ranz eu creo que é suficiente. Con moitas destas artistas teño traballado eu, por exemplo, con Celeste Garrido. Tive unha oportunidade de ser artista en Voilà la Femme, por exemplo, que para min foi un grande prazer, unha grande satisfacción, porque ademais é a exposición de Cana de arte de xénero e que é unha exposición que existe no tempo. Vou utilizar o concepto tan amplo e tan significativo que utilizou Olga, que nos vale para todo, porque as mulleres fundamentalmente temos que resistir, e tamén tuve unha oportunidade de comisariala. E tamén coñezo o resto dos artistas que son máis novas, pero co que tiven unha oportunidade de compartir tamén espazos. Tamén se mencionou a obra de Carmen Nogueira, que para min é unha referencia fundamental, e aquí temos a obra de Montse Rego, que para min é unha referencia fundamental de coherencia alrededor da arte de mulleres que a min me interesa, que non me interesa toda. Arte de mulleres que a mí me interesa, que está imbricada con meu pensamento personal e como artista, que a arte de mulleres que defende o feminismo como punto de partida e como punto de arribada, fundamentalmente o feminismo radical, e non o posfeminismo que nos xenerou moitísimos problemas. O queer abriu un campo moi amplo para os estudos de xénero e para as artes que teñen a ver co corpo, pero tamén fixo, e me remito, que me gustou moito o discurso de Olga, que se asumimos determinados discursos sin resistirnos a eles, os asumimos, o que facemos é deslexicalizalos, institucionalizalos e, ao final, valeralos de contido. Entón, eu vou vos a mostrar un panorama non desolador, pero un pouquiño sí, porque eu creo que a arte de mulleres, das mulleres en Galiza está en franco retroceso. E voume remitir ao que fai esta institución, que leva desde 2005 traballando en este álbum que nos presentou a responsable da Comisión de Igualdade, e voume remitir a un texto que eu escribí moi, moi cabreada para o 8 de marzo, porque o único, a ver se o encontro, pero se non, máis ou menos, me sei de memoria, porque o único que parece que se celebra, o que o único que fai que teñamos visibilidade, é ese mes santo que 8 de marzo, e despois determinadas inercias, determinadas institucións que fan que de vez en cando pois digan, bueno, verá que facer algo sobre arte de mulleres en Galiza e haberá que facer algo a partir pois de, non podemos obviar o contexto social no que se producen estes acontecimentos, pois do advenimiento, do SOE, das leis de igualdades, la bendita mujer ha ido e todas estas cousas, non? Entonces, no Consello da Cultura Galega, curiosamente, a partir do 2005, en moitas institucións, de forma intermitente, faise desde os anos 90, pero en xeral eu creo que ese espazo non está coberto, nin a nivel reflexivo, nin a nivel de visibilidade das artistas, si o mellor no ámbito académico. Creo que no ámbito académico hai máis visibilidade, perdonade, pero que teño a boca moi seca porque teño asma e eu xa respiro fatal. E en ese sentido, pois eu que tive a oportunidade de facer o máster en Belas Artes de Arte Contemporáneo ano pasado, vexo que no ámbito académico eu creo que as mulleres artistas están moi moi apoiadas. Quero salientar o traballo de Yolanda Ranz en ese sentido e tamén o traballo que están acometendo Marc Caldas
e a Almudena García Fariña, coa que vosas dúas tamén colaborastes, aquí nos coñecemos todas, porque desgraciadamente somos poucas mulleres e poucos activos masculinos os que están defendendo esta causa, entón estamos todas interrelacionadas, polo menos as galegas. Entón, é un proxecto que coñecen ben Chus e Natalia, igual que o proxecto da Sala X, e creo que o proxecto da Sala X é un proxecto moi defendible dende o momento que Buxan Brand recolle o testigo desde un ámbito queer e desde unha cultura de estudio das artes que teñan que, contemporáneas que teñan que ver do corpo e teñen cabida a arte de moitas mulleres, e quero salientar que no último catálogo que fixo Buxan Brand na Sala X fai unhas estatísticas e para mí me parece tremendamente significativo que un home faga unha excusa, que se excuse de que en toda a súa trayectoria dase conta de que había poucas mulleres en toda a súa trayectoria da Sala X, cando foi un dos homes, un dos queer que nos están apoiando en esta labor. Bueno, dito isto, a labor de académica de Yolanda Herranz e sobre todo de Almudena García Fariña e de Marc Caldas, isto me leva tamén a recente labor realizada por Paula Caballero, que xa non sei se está, que está por aí atrás, tamén dende a... Estou falando da actualidade, despois volvería ao pasado. Desde o Festival de Mulleres, que para mí, a mí me parecía de entrada un festival que estaba un pouco baleiro de contido, donde aí a marca muller para min era despectiva, porque este título é totalmente irónico. Ninguén queremos que nos marquen, mesmo as mulleres moito menos, porque xa temos o traxe moi ben feito, non? O que queremos é desfacelo, descontextualizalo ou que se esvaeza como facía Basilisa Fiestras ou como fago eu tamén nas miñas producións artísticas, non? Ese formato non me gustaba, pero creo que Paula aproveitou moi ben a ocasión para facer un traballo de coordinación de sinerxias e darlle oportunidade a todo o entramado da arte galega de mulleres, pois incluído Rosario, no? Que facía alusión a ese tema, e realmente darlle oportunidade a xente que leva moitísimos anos traballando e que nunca se lle dá oportunidade de reflectir as reflexións sobre o seu traballo, que é moito. Entonces, quero tamén resaltar a labor do Festival Arte das Mulleres en Galiza, ao que Marc Caldas fixo unha contribución moi grande, que foi tamén facer un repaso de toda a arte de mulleres que se fixo arredor da Facultade de Belas Artes de Pontevedra en todos os seus apartados. Quería reflectir isto de xeito positivo do que se fai na actualidade, e tamén a labor de Encarna Otero, creo que unha labor voluntariosa, pero menos reflexiva, ¿no? En ese sentido de si de acoller determinadas propostas, pero tamén máis desde o punto de vista de máis institucional, de deixarse levar por determinadas inercias. Ben, agora vou a falar, despois se me acordo, leo-vos aquel texto. Aí non está aquí. Ah, eu estaba moi mosqueada, 8 de marzo, porque é unha cousa fundamental. E é, a arte de mulleres perde terreo a un tempo que retroceden os nosos dereitos. Isto é obvio. O sea, que non se pode obviar. Unha cousa vai coa outra. Eu non podo entender unha producción artística sin a sociedade marco que a xera. Iso para min é absolutamente inconcebible. Entón, quero recordarvos que este texto, por si vos interesa, que creo que ven o caso, perdonade que teño que beber moitas veces. Como mulleres creadoras, vou falar dende a propiocepción.
Asistimos estarrecidas a inminente perda da nosa soberanía sobre o territorio propio, o noso corpo. Si queda patente que a visibilidade, recoñecemento e reflexión sobre a obra das artistas visuais do país é aínda precaria, que lexitimidade terán as nosas reflexións e accións no complexo eido das artes visuais, tanto como artistas, comisarias, críticas de arte, xestoras e mesmo como galeristas, se soterran de novo a nosa soberanía? O corpo da arte de mulleres está ferido en Galiza. E a reflexión primeira debe ser esta. Se o feble aparato chamado arte de mulleres na Galiza naceu e discorre baixo o apadrillamento dun poder patriarcal que tolera a marca muller na arte, ben é certo que só suscrita o bendito mes de marzo e secuelas varias da celebración. Que vai acontecer na situación actual, a partir de agora? Ainda que a historia da arte das mulleres do país fala de mulleres que tentan abstraerse e desleixarse da nosa propia condición, sexa por omisión ou por falta de compromiso, as pezas de toda a totalidade narran unha historia de violencia. Terá por forza que ser sempre a mesma cousa? Un pouco para enmarcar, valga a redundancia, o termo marca. Eu, en estos momentos, estaba pues, moi mosqueada, pero, bueno, afortunadamente, pues, pasaron acontecimentos, pues, como o Festival de Mulleres, como a retrospectiva tamén de Elena Colmeiro no Museo de Pontevedra, hai outra xente nova que nos está dando moitas alegrías, como Anxela Caramés, por exemplo, en este eido de realmente de reivindicar arte feminista como punto de partida e de arribada para seguir conseguindo direitos como personas, como mulleres e, por tanto, direitos como artistas. Agora vou a ler o núcleo central da miña charla e xa remato porque podo poñer moitísimos exemplos, pero para min un acontecimento, solo vou a suliñar tres ou catro acontecimentos senlleiros nestes 20 anos para min como artista. Primeiro, unha exposición que eu tiña como a mellor 21 anos ou así, e que ahora mismo non me acordo, é unha vergonza, pero creo que fuxeste a comisaria. Que para mí, a mí me marcou profundamente, e unha exposición que se fixo no auditorio que logo revisaron Chus Martínez e Lens, que foi moi bonito eso, ese tema da revisión, de que hai algo que está inacabado e que hai que seguir loitando porque o patriarcado ten moitas formas, é como de año e hai que loitar contra ele constantemente. Entón, en esta exposición de Rosario Sarmiento, eu coñecín e quedei absolutamente abrallada pola obra de dúas personas. Algúnas xa coñecía, non había xente pois moi coñecida, pois Berta Cácamo, esa obra non me interesa, o digo con claridade meridiana. E entón, de repente, eu coñecín a María Ruido, que teñe unha peza maravillosa, e a Mar Caldas. Aparte, as dúas traballaban con Veludo en ese momento. E esa exposición a mí marcoume moitísimo e agradezo moitísimo a Rosario que en ese momento tan prehistórico tibera a lucidez de facer esta exposición na que a maioría das pezas estaban imbricadas cara a arte de xénero, aínda que como quiso facer un mapeado tamén había figuras xa significativas, pues, por exemplo, como Berta Cácamo, que había que incluir. Y después era una revisión histórica. Por eso. Claro. Estaba Elena. Elena, de ti no me acordaba. Siento. Estaba Elena y estaba en una revisión desde el comienzo del siglo XX hasta eu quedeime solo, eu quedeime solo coas novas. Claro. Después Chus eu interrumpo por alusións. Después Chus, sí, casi a mes divertido. Xosé Manuel foi no 2004, Chus, no. 2006. Digamos que fixo como a parte seguinte. Da outra me acordo máis. Sí. Da túa non quixen investigar no arquivo porque preferín quedarme coa sensación que me deron. María Ruido e Mar Caldas, porque foron dúas referencias fundamentais a partir dese momento
como artistas y como investigadoras. Sí, porque ahí se facía, digamos, en tres ámbitos, desde comienzos de século hasta final. Sí, estaba era... Julia Mingli. Yo también, ahora me estoy empezando a acordar, pero bueno, prefería quedarme solo con eso. Vale. Era una revisión histórica. Muy bien, pues felicidades. Ben, vou ler este núcleo central da defensa a validez do discurso feminista como punto de partida e de arribada da arte de mulleres na actualidade. Para min, o feminismo é a referencia ética e estética ainda válida para crear obra de arte que perfile a identidade das artistas na actualidade e o movimento político que fai posible que votemos allá atrás de nós e labremos trayectorias magníficas e desconhecidas para o grande público, como a obra de Elena Colmeiro. Seguindo a Amelia Jones, que me encanta, nun certeiro artigo publicado no ano 2008, teño que comenzar dicindo que o feminismo na arte cobra un novo pulo mediada a década do 2000, cando moitos agueiraban a morte deste desde comenzos dos anos 90. Como se recupera o proxecto feminista despois dos efectos devastadores do 11 de setembro e outros traumas milenarios relacionados coa globalización e o aquecemento mundial? Este regreso, nas súas palabras, será outro exemplo do mundo artístico precipitándose a embalar e comercializar o que foi unha perigosa ameaza, para a lógica económica que dá forma a todos os aspectos das artes visuais do tardo capitalismo. Estas son as cuestións fundamentais que analiza Amelia Jones neste artigo que foi moi senlleiro porque foi un número de éxito no 2008 dedicado a arte feminista que coñeceredes todas. Amelia Jones parte do feito de que o feminismo desmonta as estruturas epistemolóxicas da cultura occidental e da arte tal e como a coñecemos. O feminismo xurde como algo que non se pode definir taxativamente, xa que se caracteriza polo constante debate, velaí o seu poder. A partir do Renacemento Europeo, a arte estructurouse arredor do perspectivismo, que sitúa a un suxeito masculino, branco, no vértice dun cono de visión, dándolle o poder de ver e coñecer, coa lógica dunha perspectiva única. Así, o feminismo mostrase interesado en intervir sobre as estructuras para desarticular a este suxeito fillo dun proxecto estético europeo que non funciona sen represión, opresión, exclusión. Pero o capital é forte e desactivou a mensaxe crítica da arte feminista, conferíndolle valor de mercado á arte feita por mulleres dende os anos 80. Así, a obra de mulleres polo xeral brancas e de clase media e heterosexuais acadan gran éxito. O que se vendía entre os 70 e os 90 era unha política de identidade, esgotando a de seus nos anos 90 coa creación da etiqueta post-feminismo, adaptada por teóricas e teóricos de todo signo político, algo que eu, por inercia, recoñezo que tamén facía, sen pensar no alcance que o uso desta terminoloxía incorrecta ten. Moitas mulleres artistas que comenzan a crear nos anos 90, como a min, e que seguen a facer obra hoxendía, transitan os camiños que a loita feminista rozou, pero non reivindican o feminismo como marco conceptual de desenvolvemento da súa obra. Pola contra, atacan esta filiación. Eu acho que na era da burbulla financiera, a arte fortemente aliada co mercado situouse nun terreno de deslexicalización ideolóxica. Estela que, por obriga e medo, seguiron, polo menos políticamente, moitas artistas. Logo deste fenómeno, queda moi pouco, Logo deste fenómeno de desatallamento da arte feminista dos 90, xorden de novo iniciativas auténticamente feministas a principios da década do 2000. Estas iniciativas xorden, en palabras de Amelia Jones, o abeiro de novas forzas do mercado que reclaman novas obras de arte e movimentos que vender. A máis do desexo persistente e loable
de querer incluir as mulleres artistas na historia da arte. Jones le declara como unha das mellores iniciativas a mostra a batalla dos xéneros, que para min foi un hito na historia da arte galega, celebrada no CEGAC, en Compostela, no ano 2007, mostra fundamental, que non vou a referenciar a continuación, porque tiña para referenciar a que todos coñecemos, pero quero subliñar o papel dentro do CEGAC, pois, de Gloria Moure, que nos deu a coñecer artistas maravillosas e troncais para arte contemporáneo, como foron, pois, por exemplo, a magnífica exposición de Ana Mendieta. Ahora vou a falar de memoria porque vou a ir terminando. Despois, na época de Fernández Cid, pois, Mona Hatun e outras artistas que non lle quedou máis remedio que incluir. E despois, na época de Manuel Olveira, que vou a defender, porque outro dos queer que afortunadamente tivo sempre unha sensibilidade enorme coa arte feminista, acolleuse a Batalla dos Xéneros e, sobre todo, o coloquio sobre a Batalla dos Xéneros, donde se veu unha das poucas veces que a arte galega pode estar imbricada co feminismo real e coa militancia. Moitas gracias, non me dá tempo a máis. Así morro, eh? Moitas gracias, Monse. E xa pasamos a palabra á última persoa que participa nesta mesa, Anxela Caramés. Anxela vai falarnos el arte e a gestión cultural entendida como unha forma de activismo que sirve para visibilizar as problemáticas das mulleres e divulgar as liñas de pensamento e de acción feministas. Anxela, cando queiras. Bueno, como apenas queda tempo, vou me sumar aos agradecementos. Bueno, como tamén dicía Monse, o meu plantexamento tamén quizáis demasiado ambicioso para o pouco tempo. Entón, o que vou facer é tratar de hilar un pouco algunhas ideas que querías poñer tamén en relación aos temas tratados na mesa, porque penso que sería interesante, malla que non sei se vai poder ser posible agora, antes de comer, facer un pequeno debate ou haberá que deixalo á tarde, porque eu creo que neste tipo de encontros nos que se fala de temas feministas e de activismo, as aportacións da xente, o diálogo, é fundamental. Non é solamente vir aquí a falar dun xeito xerárquico e que o público escoite simplemente. Bueno, creo que a min parece interesante que haxa un intercambio de ideas. Cando Natalia e Chus me convidaron e me propuseron o tema de o título Apunte sobre unha teoría de prácticas artísticas realizadas por mulleres, bueno, eu pensei en falar un pouco das tendencias ou estrategias que as mulleres artistas feministas, eu non vou deixar claro desde o principio que vou a falar de arte feminista, non só de arte de mulleres, bueno, non me vou a meter nestas cuestións, xa Monse apuntou algunha idea, pois vou un pouco nesa liña. Quería especificar que, malia que o título fale de mulleres, vou a falar de feminismo. Tamén, bueno, reflexionando sobre o que ia falar, pensei en non só simplemente aludir ás prácticas artísticas das creadoras, senón tamén un pouco a especificidade das prácticas de xestión cultural ou prácticas curatoriales. Dado que hai moi pouco tempo, non teño moi claro se vou a ser capaz de abordar todas estas cuestións en 15 minutos. Pero, bueno, quería lanzar unhas pinceladas
traigo muchísimas imágenes que un poco vengan a reforzar ciertas ideas que se estuvieron a falar en la mesa, como a cuestión de arte de resistencia, porque arte feminista es una herramienta política, ante todo es un modo de vida, es una resistencia, ¿no? Una resistencia artística y una resistencia de vida. Entonces, un poco, creo que las artistas que traigo, tanto artistas internacionales, canónicas, digamos, o institucionalizadas por una lectura y una revisión de historia feminista anglosajona, fundamentalmente, y también otras artistas españolas y galegas que traigo para poner en relación y ver cómo las cosas estaban dando en diferentes partes del mundo a vez, incluido aquí en Galicia o incluso en el contexto estatal, en los años 70, que algo que a veces esquecemos. También quiero un poco hacer alusión al comentario que de Monse respecto a que a veces absorbemos discursos sin comprenderlos completamente y los reproducimos, y llegan a institucionalizarse, también o comentaba Olga, ¿no? Bueno, Monse referíase a cuestión do queer. Bueno, muy brevemente, no era algo que pensaba tratar exactamente en la charla, pero sí que me parece interesante traerlo a colación. Muy brevemente quería comentar que, en el caso específico del contexto español, malia que teníamos artistas que estaban a trabajar en cuestiones feministas en los años 60 y 70, pocas, pero había, sobre todo en el ámbito catalán, también la propia Esther Ferrer, artista vasca residente en París y que a día de hoy sigue sin tener o reconocimiento que realmente merecería. Lo que quiero decir es que en el contexto estatal perdeuse ese legado que, gracias ahora a trabajo fundamentalmente de historiadora feminista Asunta Basas, recuperáronse estas artistas, pero durante muchos años no se conocieron. Con cal, las artistas que empezaron a trabajar en los años, a finales de los 80 y a principios de los 90, no tenían referentes de este contexto, contexto estatal. E miraban al contexto anglosajón, fundamentalmente pues, a las artistas estadounidenses y británicas que fueron contextos en los que las historiadoras, las comisarias, las críticas de arte se esforzaron mucho en visibilizar, digamos que en el contexto estadounidense de mediados de los años 60 fue donde surgió el concepto de arte feminista muy ligado al movimiento de liberación de las mujeres. Esas artistas, digamos que rápidamente se hicieron conocidas por toda esta labor importantísima de estas teóricas. Bueno, también las propias artistas que se juntaron y organizaron muchas exposiciones, incluso por ellas mismas, sin comisariado, por así decirlo. Entonces, bueno, en el contexto estatal, lo que pasó fue que se adoptaron las nuevas teorías, a la teoría queer que surgió en los años 90, con, bueno, pues, digamos que planteada fundamentalmente por Judith Butler, que fala de la performatividad de género. Entonces, pasamos de tener una ausencia de artistas que trabajaban en cuestiones de esencialismo, de lo que significa ser mujer, de lo femenino, temas tratados a mediados de los años 60 y 70, y pasóse a hablar de los roles de género, de la construcción de género, de otras sexualidades, a visibilizar otros cuerpos y otras realidades. En un principio, esas teorías quizás podían chocar un poco, ¿no? Bueno, todas esas teorías pues, estructuralistas, como ven, citaba Olga, pues bueno, eran filósofos ya bien conocidos de antes, pero que en el contexto estatal, debido a la dictadura franquista, pues no permeabilizaran mucho Foucault, Deleuze, Guattari, hablando de las cuestiones micropolíticas, de la formación de las subjetividades.
Entonces, bueno, un poco era por aludir a esta cuestión porque me parece importante, o sea que normalmente no se fala moito de cale a especificidade de contexto español e que tamén se podería aplicar ao caso galego, que penso que, bueno, que o día que escribiu Monse o artigo quizás estaba demasiado enfadada porque na miña opinión, en Galicia hai moitas mulleres que traballan, moitas mulleres artistas. Sí, sí, motivos suficientemente. Non era por... Bueno, sí, temos, pero bueno, podemos ter máis. Sí, podemos ter máis, pero bueno, quero decir que en Galicia hai un movemento de relación a cuestións de xénero, de feminismo, bastante considerable se o comparamos con outras comunidades autónomas. Bueno, era un pouco por introducir e por simplificar, vou a tratar de ser o máis rápida posible. A idea era tratar de facer unha especie de, máis que historiografía, unha xenealoxía, dando saltos para diante e para atrás das diferentes prácticas artísticas en relación ao feminismo. Supoño que, bueno, que esta intervención é un pouco como peche de todo o que se falou, o mellor digo cousas obvias, non? Como que as mulleres artistas pois normalmente prefiren, cando traballan a un nivel máis comprometido con cuestións feministas, normalmente prefiren usar técnicas ou formatos ou soportes non connotados pola masculinidade de certas técnicas que foron consideradas hexemónicas, como a pintura e a escultura, áreas nas que as mulleres tradicionalmente quedaron un pouco máis relegadas. Nos anos 60, pois, moitas das artistas vanse sentir máis cómodas utilizando o vídeo ou bueno, pues realizando performance ou accións que permitían falar de cuestións máis persoais e vitais, ¿no? Porque un pouco o importante da arte feminista e tamén da arte realizada por mulleres é que trata novos temas, ¿no? Temas que antes pola arte en mayúsculas, pola arte entendida no sentido máis universal, trataba temas, bueno, eran artistas homes a maioría, non se ocupaban de certas cuestións que son pues, máis específicas das mulleres, como pode ser a maternidade ou cuestións da menstruación, a violencia de xénero, temas todos da xenda feminista ou da discriminación, tanto laboral como social, que sufren as mulleres. Bueno, quería un pouco pues, trazar como tres eixos que, digamos, como sintetizando ou simplificando moito o que pode ser a evolución da arte feminista destes últimos 40 anos, que xa son moitos, pois un pouco hai tres como tendencias ou sí, estrategias que veño a denominar en esencialista, que defendería un pouco pois trataría de revalorizar o uso do corpo das mulleres, da experiencia femenina, son prácticas máis sensoriais ou máis intuitivas, como veremos agora. Outra liña máis de construccionista, máis influída polas teorías pois, estructuralistas, pola semiótica, lingüística ou psicoanálise, e tamén que ten máis influenciada da arte conceptual. Nesta liña trataríase de cuestionar os roles de xénero, da masculinidade, da feminidade, bueno, gracias ás aportacións de diferentes teóricas do feminismo da segunda ola, ou sempre como antropóloga Gay Rubin, que diferenciou entre sexo e xénero. Entón, o xénero pasa a entenderse como unha construcción sociocultural. E foi unha terceira vía, que eso non quere dicir que unhas excluan as outras, Digamos que unha maneira de clasificar, entre comillas, estas prácticas artísticas de mulleres, pero moitas veces están
vertebradas entre sí. En unha terceira vía, que sería activista, máis vinculada coas accións na rúa, no espacio público, con tomar pues, ese espacio público que antes xes estaba vedado ás mulleres, non? Máis vinculados cunha loita feminista ou movimento feminista. Bueno, traigo aquí unha especie de evolución cronolóxica, pero prefiro casi pasar a poñeros unhas imaxes. Estas obras formarían parte desa eclosión de arte feminista ou desa orixe en Estados Unidos que os comentaba antes de que no contexto estatal pues non temos exemplos deste tipo. Bueno, eran obras que trataban de darlle a volta a mirada masculina, como no caso de Silvia Schley, ou que recuperaban artistas pioneiras, como Georgia O'Keeffe. A partir de aí, pues, buscaban unha imaxinería vaxinal, o que se lo chamaba imaxinería vaxinal, tamén recuperaban técnicas artesanais, como os bordados, os tecidos, eso era algo importante en moitas mulleres artistas. E tamén se falaba da maternidade de unha maneira máis clara, ¿no? No caso da obra de Judith Chicago, unha obra realizada en tela, en bordados. Bueno, era moi brevemente mostraros estas obras germinais de arte feminista. Despois trai algúns exemplos comparativos entre o que se estaba a facer alá e o que se estaba a facer no Estado español. Vemos unhas intervencións de Ana Mendieta na natureza. Nos anos 70, as artistas feministas vanse fixar moito nos mitos do matriarcado e van tratar de recuperar pois as diosas da antigüedade, as deusas. Pois fixaros que, incluso anos antes de que Ana Mendieta fixera esa intervención, Fina Miralles, unha artista catalana, estaba traballando nunha liña bastante similar. Isto un pouco para que vexamos que aquí tamén estaban sucedendo cousas. Ou Marta Rosler, no ano 77, realizou unha video performance na que medía diferentes partes do corpo dunha muller para, digamos, criticar os estereotipos de beleza e os cánones que marcan, pois, hai que ter unhas medidas concretas. Esther Ferrer, dous anos antes, xa fixera unha performance na que medía partes do seu corpo e aparecía desnuda. Esta performance foi censurada. Foi bastante criticada nos medios de comunicación, a consideraron pornográfica. Estamos a falar que era todavía na época de Franco, estaba a piques de morrer. En Francia, Annette Messager tamén estaba a preocuparse por a cuestión dos estereotipos de belleza, recopilando pois, imaxes de diferentes medios de prensa, revistas. En o mesmo sentido, traballaba Fina Miralles ou Eugenia Balcells, ambas artistas catalanas tamén. Fixaros que son máis ou menos da mesma época, de finais dos anos 70. Bueno, traio outros exemplos un pouco para ir vendo como hai certos temas que se van repetindo ao longo destos 40 anos. Non? Tamén como moitas artistas van mirar atrás e van recoller ese legado e anos despois van a facer guiños con obras xa feitas, non? Como está un traballo de Ana Mendieta do ano 77, despois está a artista británica Jenny Saville no 96 en pintura, pois volveu un pouco a idea de Ana Mendieta que fixera estas fotografías. Isto é algo moi repetitivo, o que sucede con bastante frecuencia, esta importancia, esta incidencia en buscar esta señoloxía, estas relacións entre mulleres artistas. Un pouco tamén para que vexades outros exemplos desa época, de finais dos 60, principios dos 70, hai unha clara analogía entre este fotomontaxe de Marta Rosler
este outro de Eulalia Grau, artista catalana. E como vedes, pois, máis ou menos da mesma época. Moitas destas artistas catalanas si tiñan algunha referencia do que estaba a acontecer en Estados Unidos, algunha delas si viaxara. Pero non todas. Outra vez Marta Rosler facendo pois unha crítica da muller, ou, digamos, da opresión que sufre a muller como ama de casa, e como era unha obra de mediados dos 70 e como nos 90, para que vexades un pouco desfase, non? Tamén que hai na arte española que traballa sobre temas feministas, en algúns casos, a mediados dos 90, algunhas artistas españolas van traballar tamén sobre cuestións de, bueno, pues, de, relativas ao papel que teñen as mulleres, no, nese espacio doméstico como ama de casa. Os traballos de Cindy Sherman, que son bastante coñecidos, ela leva moito tempo traballando sobre a idea da mascarada femenina, de como se construye a imaxe da feminidade. En este caso, os film still son fotografías inspiradas en películas de Hollywood, de como o cine clásico construe esos roles de muller como femme fatal, ou muller como objeto de sexo masculino, ou muller ama de casa. Tamén hai outra imaxe que non teño traído. Bueno, quisen traer, non é que se sea unha analogía evidente, quizáis sí que Basilisa Friestras podería exemplificar mellor ou poderíamos vincularla máis con Cindy Sherman, pero como imaginaba que Yolanda iba a traer unha imaxe, pois se facemos memoria, Basilisa tamén traballa moito sobre ese roles da muller, esa visión da muller como objeto de desexo. Pero tamén quisen traer a outra artista, Laura Piñeiro, do grupo de investigación de Yolanda, que tamén traballa con esta idea deconstructiva do que entendemos o xénero. ¿No? Biología es destino, con mucha ironía, ven a dicir que nacer nun corpo biolóxico non presupón que teñas que actuar dunha maneira concreta. Este tipo de prácticas tamén ten moito que ver con artistas moi coñecidas por todos e todas como Bárbara Kruger ou Jenny Holzer, que utilizan o texto como ferramenta comunicativa. Non me vou a detener porque son, creo que, bastante coñecidas, ou as propias Guerrilla Girls que traballan dunha maneira activista cuestionando a presencia das mulleres nos museos e as problemáticas específicas das mulleres artistas. Pero un pouco quería facer como a linaxe, non, anterior, e como xa nos anos 70 algunhas artistas traballaban pois, con temas de tipo social, como Margaret Harrison, que estaba moi inmersa na loita política e nas manifestacións. Precisamente acabo de escoitala falar en Bilbao fai 3 ou 4 días, foi todo un honor recordar toda esa época. Quería traeros un exemplo tamén do contexto español, outra artista catalana, Eulalia, que traballa un pouco na mesma liña. Eulalia provén do círculo anarquista. E igualmente que eu penso o que Margaret Harrison, pois nesa época pois adicouse a recopilar recortes de prensa e a formalizar a peza dunha maneira tipo cartel ou tipo panfleto político, incluso no caso de Eulalia tamén tiña, aparte das serigrafías, era un fanzine que se podía consultar. Estes son outros traballos que ocupan o espacio público para protestar polos temas das violacións ou da violencia de xénero. Propia Ana Mendieta interesouse por este tema facendo algunhas performances. Como a principios dos 90
pois pillar a Albarracín, artista andaluza, tamén vai un pouco seguir esta liña, non? Para que vexades como os temas van e ven nas épocas e con 20 anos de diferencia entre unhas e outras, pois están a facer cousas na mesma liña. Logo, o tema da sexualidade, a partir dos anos 90 va a haber un grupo de artistas chamadas Bad Girls, tamén os do grupo Young British Artists, como Tracy Emin ou Sara Lucas, que van a falar dunha maneira máis desenfadada sobre a cuestión da sexualidade. Quería tamén aquí traer outro exemplo de analogía entre artista estadounidense dos anos 70 e artista española. En este caso non é que na mesma época estiveran facendo o mesmo. Cabello Carceller, no 96, si lle queren rendir unha homenaxe clara a Linda Benglis para falar da sexualidade lésbica. Bueno, quería un pouco incidir neste tipo de guiños. O tema do corpo a finais dos anos 80, 90, a cuestión do aumento dos casos de problemas de anorexia e bulimia, como a presión dos cánones estéticos sobre as mulleres, pues, va a haber unha serie de artistas que traballen nesta liña. Aquí que está Paula Cabaleiro, ela ten traballado tamén sobre estes temas, non trouxe en imaxes, pero bueno, quería comentarlo. Temos xa pouco tempo. Sí, traio outras artistas que xa se comentaron aquí, logo a cuestión queer, a visibilización de outros corpos, de corpos transexuales, da mascarada masculina, que xa nos anos 70 xa se traballara, por Ana Mendieta, Elena Norantin, Adrián Piper, o sea, non é unha cuestión nova da teoría queer, xa no ano 29 Jean Rivière falara da mascarada femenina, pero de aí tamén se pode derivar o que logo foi a teoría queer dos anos 90. A propia Cindy Sherman tamén traballara sobre a mascarada masculina. Bueno, estos son exemplos de artistas españolas que traballan nesta liña, Mónica Cabo, artista asturiana formada aquí en Pontevedra, e, bueno, logo, finalmente, pues, a cuestión de novos, a emerxencia de outros corpos e de outras realidades por los estudios poscoloniales ou ciberfeminismo. O podo deixar aquí e non me meto en cuestións de prácticas curatoriales porque é moi tarde. Sí, sobre todo porque creo que pola tarde sí que podíamos mellor continuar. Sí, somos moi ambiciosos. Sí, exactamente. Hai moito que falar. Bueno, moitas gracias, Anxela. Non sei se hai alguna pregunta, alguna cuestión, antes de marcharnos a comer. En relación co que comentou Monse Cea, non? Que o panorama era así un pouco desalentador. Non sei se coñeces o propio informe que estamos facendo desde o Consello. Sí, claro. De Cultura. E? Como que quero dicir, non é suficiente. Non, que quero dicir é que creo que o primeiro informe que se fai nese sentido revisionista, en datos, en cifras objetivas, coa pretensión de que eso este claramente para as institucións, non? E que as institucións teñan que tomar pois, un partido, non? E unhas medidas, tanto nas súas coleccións, no que son nas coleccións públicas, como tamén inducir as coleccións privadas, non? E no caso dos premios, que tamén se comentaba, non? Nesta mesa, que son temas como moi... A labor do Consello é suficientemente recoñecida. O que pasa de que se xa un órgano que teña o poder de extrapolar esa efectividade a outras institucións, eso xa é máis dubidable. Eu... Pasa que algo desde dentro das institucións, e creo que tamén... Desde dentro das institucións... Iso é importante, non?
Eso é importante. Claro. Eu tiven que sufrir institucións e sei como van tamén. E non é tan fácil, non é tan fácil. Se hai unha predisposición ideolóxica como este caso, pois obviamente é moito máis fácil traballar. Eu, pois encantada que vos teñades esa posibilidade, pero non é fácil, eso sabedes, lo que é moi fácil. No, simplemente quería facer ese apunte, porque como estamos... Claro que coñezo, claro que coñezo. Que pasa que sinto mellor non te lo mencionado, sí que mencionei a labor do Consello, pero que teño 16 folios, e es que non, o sea, non... Non podía deixar pasar. Pero está ben, e de feito, polo menos mencionei tamén pois o catálogo que se están facendo desde a páxina web que nos presentaron hoxe. Obviamente se están facendo cousas, pero non se poden mencionar todas. Ahora, que a mí me parezcan suficientes ou algunhas só voluntariosas e acríticas, porque moitísimas ao longo destes 20 anos foron voluntariosas e acríticas e sin ter unha perspectiva feminista. Entonces, eso é o que eu quero decir en tan pouco espacio de tempo. Claro. Pero sí que recoñezo, bueno, por supuestísimo. A mí me gustaría hacer una aclaración por el rumor de la segunda exposición que organizaron Chus Martínez y que comisariaron y Lens, en la que tú habías seleccionado a bueno, tus dos artistas preferidas. No, fue la primera exposición. Bueno, da igual. Porque en la segunda exposición María Ruido tenía otra pieza. Bueno, en la primera exposición que habéis dicho que, no, bueno, has en la segunda fue la revisión que hicieron ellos dos. Sí. He entendido un poco negativo acerca de Berta Cácamo y no, Rosario ha dicho. No es negatividad, es cuestión de gusto. Es cuestión de decir que a mí no me interesa ese tipo de arte. Que no te interese, pero exactamente tienen la misma edad Marc Caldas y Berta Cácamo. O sea, que no era una no, es que eso lo aclaró, perdona. Lo aclaró Rosario. Rosario aclaró que yo no me acordaba porque prefería quedarme con el input referencial. No sé por qué estoy hablando en español, porque entienden perfectamente. No, quería quedarme con input referencial de esas dos imágenes. Pero es una percepción como artista. Dos coitelos de María Ruido y dos veludos azules de Marc Caldas. Él aclaró, y me fijo esa aclaración, de que era una revisión historiográfica y ser accional. Entonces, Berta Cácamo estaba perfectamente incluida segundo a labor curatorial de Rosario. Que eu faga un comentario capcioso y de mal gusto sobre que a min non me interesa ese tipo de arte... No, bien. Estás en tu derecho de que non te interese. É unha cuestión de gusto. Pero hai unha serie de obras... en las que prima el interés artístico y no una intencionalidad política. Y yo creo que el ejemplo que aquí nos acoge hoy es precisamente un caso de esos. Entonces yo creo que no se debe despreciar... Es que no lo estoy despreciando. ...una obra en la que no haya una intencionalidad política. No estoy despreciando, estoy defendiendo a mi capacidad evolutiva de decir o que me gusta y o que no me gusta, por qué me gusta y por qué no me gusta. Lo puedes decir perfectamente. Entonces no falles de desprecio. No es desprecio. Las mujeres no somos todas iguales, miña filla. Ya lo sé, Hostia. Lo que te estaba diciendo era que... lo que quería era hacer precisamente... Eu teño un comisariado con obra de Berta Cácamo, por exemplo. Vale, pues es solamente eso. Teño un comisariado con obra de Berta Cácamo. Son capaz de planear en riba dos meus intereses personales hacia unha calidade teórica cando se me require. A ver, que non te estoy dicindo nada. Solamente tú puedes decir lo que quieras si tú lo firmas. Claro. Pero en la mesa general a mí me ha quedado la sensación de que esa obra se estaba desmereciendo de alguna manera como descontextualizada. Pues de verdad, que no fue a mi intención. Cuando precisamente las dos artistas tienen la misma edad. Que a ti te interesa una y otra, eso por supuestísimo... Estaba hablando como artista, pero, como sí, artista, supuesto, a nivel personal. Supuesto, no, no era mi intención para nada, para nada. La percepción que yo he tenido es vale. Que eso... bueno, está ben que o aclares. Despectivo hacia el trabajo de Berta, que vamos. Para nada. Yo solamente quería aclarar los gustos, los míos, igual lo coinciden o no coinciden, y son claro. Los
igual, pero solo quería hacer esa aclaración. Muy bien. No sé si hay más preguntas. Penso que sí. Sí, porque hay, a mesa é as 5:15, ¿no? As 4:30 temos a entrevista con Elena con esta muller, con a, exactamente. Bueno, pues, moitas gracias, vémonos logo despois de comer.